Que tal? Boa tarde. Eh, moitas grazas a todos por virdes e eh, sobre todo a, a coordinadora por, polo convite non para participar neste LG por 15. Eh, como dicía a presentadora, eu traballo, eh, dedico profesionalmente a traducción, pero só a traducción audiovisual. Eh, dedico a, traducir contidos, eh, películas, debuxos e series, e tamén para subtitular. subtitula. Entón, eu quería vos comentar un pouco da, da dobrase, fundamentalmente a dobrase, porque a subtitulación, logo igual falamos o contra o final un pouco máis disso, eu penso que a dobrase é un factor máis normalizador para, para unha lingua. Non? Entón, eh, o comezo, eh, o comezo da dobrase en galego, evidentemente, como vedes aí, pois foi a TVG, a TVG no ano 1985. Seguramente, o xa os perfectamente porque xa os anos que teño, pois, pois e, e, supoño que moitos dos que estades por aquí tamén eh o cambio que que supuxo a TVG, non? Daquela eh había dúas canles, que eran a primeira e a segunda, e entrou a TVG. E de repente, de súpeto, eh, nas pantallas, pois a xente maior, a máis nova e, e todos en xeral vimos falar galego na na tele, non? que é verdade que había como un informativo na primeira que, que era en galego, pero non contidos, contidos de, de entretemento, non? O que esas contidos de películas ou de series que únicamente os que únicamente se podía acceder en castelán ou bueno, que que os en inglés, daquela non era tan habitual, penso eu, ou noutras linguas estranxeiras, non? Entón, de súpeto apareceron contidos na lingua que falaba moita xente e que nunca vira na televisión. No? Eso tedes que, te que situar no momento o que supuxo para moita xente eh, ué, non me vai isto, aí está. Se ves esa frase, este é un chiste malo, no? que lle pasou a XOTR, que foi a Dallas e Levounas. Vale, como chiste é un pouco malo, pero sí, seguro que, que moitos que o lembrades, e que nos quere dicir isto? Que esa serie que se vía en galego, O sea, non facemos chistes sobre cousas que que non coñecemos ou que non están de moda, digamos, ou das que non se fala, ¿no? Si existía ese chiste é porque dalas vías en galego, dalas ou, ou calquera outra cousa que vos lembredes daquela, non podía ser a Escrava Isaura ou Magnum, non? Eu era moi fan de Magnum, supoño que que moitos aquí tamén, non? Entón era era o que se vía. Era era normal, por iso decía o de factor normalizador, que é do que se trata, non? era o normal era ver estas series en galego, estas ou, ou outras, como vos digo, e todo o mundo as comentaba, e todo o mundo as seguía, e era un elemento normal para todos ver contido en lingua galega. No? Estamos falando do ano 85, 86, por aí, máis ou menos. ¿no? Tedes pues, estas frases que seguro que tamén moitos pois pues, recoñecedes, as frases míticas, ¿no? se o de míticas, bueno, como se di agora, no? un día habría que, que, que saber como pasou, o sea, se a, a, significar, o a coller o significado que ten agora, no? de mítico, de algo especial, excepcional. No? Se si fixadevos, estas bebedas suelen, seguro que a lembrades todos, a raparigo, que esta frase, eh, se identificades, isto é Terminator, verdad? Eh, seguro que alguén a sabe, Esta frase dá moito, bueno, para outros, para outro tipo de charlas dá moito que falar porque se sabedes a, a frase original, alguén a sabe seguramente, que, que se dina... No, en original, en inglés, que din en inglés? Sayonara baby, efectivamente, non sei que... As, efecti... Exactamente, hasta la vista en inglés e en español optaron por sayonara baby, non? E en, galego, pois, pues, fixos esta escolla de arrañar a raparigo, pois, pues, pois pues, perfecta. O sea, non, sei quen a, non sei quen foi a, tra... a, a persoa que traduciu esta película, pero para min é unha, unha frase perfecta. Non? Logo tedes outras frases típicas como cuiño, cuiño, que tamén supoño que a identificades ben, ou Luc non poñas o carro diante dos bois. Esta é menos coñecida e eu non sei se isto non é un fake, sinceramente. Se <laughs> si non alguén inventou non. Pero bueno, son son anedotas, non? Eu o que quero dicir con isto é que era normal ver este tipo de contidos eh e falar falar deste tipo de contidos, non? Por eso lembramos estas, estas frases míticas da, da dobrase en lingua galega. No? Esto, supoño que tamén vos soa a todos, eh, é duns anos despois, eh, penso que en 1994, cando empezou o Xabarín Club, creo que algún dos compañeiros que vai falar despois ou dos que falaron antes tamén vai falar do Xabarín, probablemente desde, desde outra perspectiva que non que faleu. No? Eh, o Xabarín Club esta frase tamén moi famosa, e do club, era máis que un, que un club, non? Era, era un referente, era contidos, eran debuxos, pero eran algo máis que debuxos animados, non? Había eh, bandas de, de rock, de pop, ou grupos en xeral, que creaban cancións expresamente para, para o xabarín, non? Era todo como unha cultura, penso que había tamén espectáculos que iban eh, pois, pues, desplazándose polas vilas, non? eh con actuacións en directo e e tiña, pues, este este tipo de cousas que o que facían era concentrar a rapazada, a rapazada, máis ben os os, bueno, sí, cativos e rapazada en xeral, nenos e, e mozos, diante da televisión a unha hora para ver esas cousas. E esas cousas eran debuxos animados e lingua galega, O sea, os, os nenos dessa xeración dos que, bueno, veían debuxos nos 90 finais dos 90 pois que agora teñen preto dos 40 anos, vían contidos prácticamente, única e exclusivamente, de buxos en lingua galega. No? Por exemplo, este dos máis famosos, no? o Son Goku e a súa, a súa onda vital. E, nesa, nesa, nesa época apareceron outras, outras cangles. No? Apareceron as televisións privadas, pois Antena 3, estas xeralistas tipo Telecinco, E logo xa chegou o cable, e xa foi un, unha morea de contidos, unha, unha marea unha marea e unha morea de contidos que, que empezaron a estar dispoñibles. Primeiro, tamén, o sea, non en streaming, non? Pois, se vos lembrades, daban o que daban, ti conectabas esta televisión e vías o que vía. E, o Xabarín Club foi perdendo, foi perdendo forza, non? evidentemente, perdeu, perdeu a forza que tiña. Eh, no, volvemos aquí o Xabarín. Eh, quería, quería comentar al respecto disto que hai, se si sabedes, agora hai unha nova, unha nova iniciativa do, do Xabarín para ter un, pues, un novo Xabarín e outros contidos en, en, lingua galega, unha iniciativa que partiu da mesa pola normalización lingüista, lingüista, lingüística perdón, e que se aprobou no Parlamento que a que para, bueno, para que, que volvan os, os contidos, que haxa máis contidos para, para todas as cidades, sobre todo para a mocidade, no? Porque se si, si vos decatades unha cousa, eh, os nenos agora, hai estatísticas tamén diso, apenas ven contidos en, en, lingua galega, apenas ven debuxos en, en lingua galega, no? Curiosamente, son os fillos da, da xeración dos pais, que son a xeración do Xabarín, e eh, perdeuse ese, esa, esas canles, eses, eses debuxos, ese comentar esas cousas en, galego no patio, no patio escolar. No? Digamos que a televisión de Galicia naceu co, co objetivo, está, está, nos institutos da promoción, difusión e impulso da lingua galega. No? Eso está nos, nos estatutos na, da creación da, da televisión de Galicia. neste momento, en, nos primeiros de Dallas e dos debuxos, conseguiu, conseguiu realmente ese objetivo. No? Foi un factor, como decía, un factor normalizador enorme, chegaba a todas partes, e tiña un prestixio, tiña un prestixio, tiña un, un, un público, non? Agora, bueno, respectivamente, a, a mí non no me gusta referirme así a, a, a galega, non? Porque ao final é a galega, non? E a, se a outra é a primeira, a dúas, a 4 a tres, esta é a galega, non? Que é a, a, nosa, digamos. Agora chama moito a telegaita, non? Bueno, é verdade que eso, o que decía da, da promoción a difusión e impulso, se cadra, perdón, foi non perdendo un poquinho, pero, bueno, eh, quizáis con esta iniciativa xa barín que, que pretende a creación de, de varias canles, ¿no? de varias canles con contido infantil e juvenil, pois pues quizáis poida sair un pouco remontar, sair un pouco máis adiante. ¿no? É verdade, me acordo sí, é verdade que a competencia pues agora é, é, terrorífica, ¿no? é, é terrible. Unha, unha canle que ao final é unha canle pues, autonómica, regional, dunha esquiniña, apenas dun recanto, pois pues, non pode competir coas grandes plataformas. ¿no? Eh, por moitos por moitos motivos, primeiro por polo volume que moven as plataformas, pola cantidad de contidos que hai dispoñibles ao longo do día, polo streaming, non? O sea, de que a galega ten o seu rebobina, digamos, o seu es ver cousas a carta, pero as posibilidades que nos ofrecen estas grandes plataformas mm, é difícil competir, non? Bueno. Se si vedes, aquí por exemplo, tedes algún algún exemplo de pois pues, hai películas, hai series o que teñen de bo para a lingua estas, estas plataformas é a, a variedade de produtos que dobran nas linguas cooficiais, digamos. No, e, no, ano 2021 aprobouse unha lei do audiovisual Que, que entrou en vigor, penso que no 2022, porque foi cando, cando empezaron a producirse estas cousas, no? aprobouse a lei do, do audiovisual no 2021, firme a, a nivel estatal, no? no Parlamento de España, e esa lei do, do audiovisual obrigaba bueno, obrigar igual, tampouco podemos dicir porque vai te obrigar a Amazon ou a Netflix a facer algo. Non? Digamos que instaba a Amazon, a Netflix, a HBO, a todas estas canles, estas plataformas, estas grandes empresas, instabos a, a introducir contidos nas linguas oficiais. Non? Eh, se sabedes que falan dun 6%. Non? Eh, por lei, debería haber en cada plataforma un 6% de, de contidos en linguas cooficiais en Netflix, en Amazon, en HBO, en todas. Polo que eu sei, eh, bueno, saber tamén vos, porque hai, hai un, se supoño que coñecedes unha página que tamén depende da mesa, que se chama Pipocas, na que podedes ver os contidos todos que hai en, en lingua galega. non Vais actualizando regularmente a, con contribucións de traductores a, a página de Pipocas e podedes ver todos os contidos que hai disponibles, no? por xéneros, por temas e demais. Eh, polo que eu sei, son Netflix e Amazon eh, bueno, están, eh, Netflix penso que, que cumple, ¿no? Co seis, e Amazon pois pues anda, anda preto. Hai outras plataformas que directamente non incluen contidos, ¿no? E, e o bo que teñen estas, estas plataformas para, bueno, eu eh, puiden traballar en varias destas produccións, algunhas destas que están aí, outras non, bueno, hai unhas aí moi boas, de, boas traduccións de moi boas compañeros, o que teñen estas plataformas é que é simultáneo. Quero dicir, se eu quero ver, por exemplo, a peli de Marlow en Amazon, podo vela en galego o mesmo día que vai ver unha persoa en castelán, ou en inglés, ou en francés. Aí, nestas grandes plataformas, non fan distincións. Eles traballan un produto e ese produto sacano simultáneamente en todas as linguas nas que o sacan. É verdade que non todos os produtos o sacan en galego ou en catalán, Ay, perdón. Pero, pero todos os que sacan é simultáneo, non? Entón, por exemplo, eso, si, sí, si vos queredes ver Marlow, simplemente acededes o, o menú de, de, de Amazon Prime, neste caso, e podedes acceder a eses contidos en, o mesmo día que se estrea eh, en todo o mundo, non? Eh, eles poñen, poñen moito cuidado niso, ¿no? en, en, en que chegue todo co mesmo nivel de exixencia tanto Amazon como Netflix, que son as plataformas que eu máis coñezo profesionalmente, son moi estrictos co, co cuidado do, do produto, do, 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 seu produto, das súas series, das súas, das súas obras en xeral. Non? E, eso, co, con respecto tanto a dobrase como, como a subtitulado, é todo, é todo simultáneo. Non? E, e, eu tamén, o sea, eh, traballan todo tipo de de produtos. Vedes aí que hai películas para nenos, hai infantil, hai hai juvenil, hai hai grandes estreas. no? Se si vedes, pois pues, Os anéis do poder, por exemplo, que tivo unha repercusión mediática pois pues, enorme, ¿no? En en Twitter, bueno, agora se non chama Twitter, pero bueno, para entendernos en Twitter tivo moitísima repercusión e foi, bueno, unha serie moi moi comentada, ¿no? Entón, se si pensamos que é un 6%, igual parece pouco, non? Decimos, caramba, só é un 6%, pero fixados que un 6% dunha produción enorme en en moitas plataformas, non? E en moitos xéneros, eh en moitos xéneros, <coughs> perdón, eh moito produto, non? Podémoslo poñer comparar un 6%, bueno, un 6% nun exame é ben pouco, non? É un suspenso clarísimo. Pero un 6% nun crédito hipotecario é unha animalada. Entón, pois aí tedes, eu penso que non está tan mal un seis. Non? Poderíamos pois, optar a máis, seguramente, pero, bueno, eu creo que hai moito contido para, para ver, moi interesante, e, como vos digo, podes acceder tanto na, na, na adobrase como, como subtitulado, non? E, e pouco máis. Eu era o que vos quería contar un pouco desde a miña perspectiva profesional, eh tampouco se poden entrar en moitos detalles coas coas producións, simplemente coas que están coas que están estreadas, non? Pero eu quería transmitir iso sobre sobre as grandes plataformas que coidan moitísimo o produto. O sea, a a Televisión de Galicia tamén coida moitísimo o produto, evidentemente, cando cando vemos unha película na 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 galega está moi cuidada, está traducida, está revisada, está controlada por un revisor propio da, da TVG, non se emite nada que non pase un filtro tremendo para que a lingua sexa perfecta ou polo menos ou, ou, que se achegue a perfección. Non? Estas plataformas, pois tamén, ainda sendo pois, americanos na súa maioría, que, bueno, que igual podríamos pensar que lles importan pouco pois, linguas un pouco máis periféricas, xa o sea, vos digo que o seu, o seu trato co produto é, é exquisito e está o, mesmo nivel que, que outras linguas calquera. Entón, bueno, esto era o que vos quería contar un pouco sobre a traducción audiovisual e, e o subtitulado. E máis nada, moitas gracias.